betanceiras e a admiración e o agradecemento a estes dous irmáns. E nadie mellor que quen me acompaña á miña dereita para facer esta conferencia, Eduardo José Fuentes Abeledo. É un placer para min e quero agradecerlle públicamente a súa colaboración en moitísimas temas relacionados co Concello no 800 aniversario e a súa disponibilidade para dar esta conferencia, porque ninguén mellor que el para explicarnos pois este legado en concreto dentro do eido da educación, fundamentalmente. Eduardo é profesor no Departamento de Pedagogía e Didáctica da Universidade de Santiago de Compostela e betanceiro de pro e de corazón, así que pídolles un forte aplauso para él. Moitas grazas por estas palabras, eu creo que cheas de cariño, cal aprecio de unha maneira moi especial. Excelentísima alcaldesa de Betanzos, señores concelleiros e concelleiras, varios dos cales aquí presentes, betanceiros e betanceiras, amigos, amigas, asistentes a este acto. O meu agradecemento ao Goberno Municipal por ofrecerme con xenerosidade compartir con vos ideas, experiencias, sentimentos, emocións, porque son fillo de Betanzos. E ademais un agradecemento por confiarme esta reflexión pública arredor do legado dos irmáns García Naveira. Reflexión que organicei arredor de 6 apartados que podedes ver en pantalla. Naturalmente, o quinto apartado é o que ocupará o maior espacio da conferencia, pero quero tamén clarificar previamente algúns supostos nos que creo pode artellarse toda a reflexión sobre a aportación ao legado dos García Naveira a Betanzos, en realidade a comunidade moito máis ampla. Quero agradecer tamén a oportunidade de compartir con vos estas ideas e sentimentos, porque estamos no 2019, un ano especial na nosa vila no que conflúen conmemoracións, celebracións, efemérides e datas singulares de Betanzos, pero non só de Betanzos, tamén do país. En relación coa nosa historia, nunha circunstancia que asumo como unha invitación á reflexión sobre o noso pasado, o noso presente e o noso futuro. E ademais en diversos planos e niveis. Algúns exemplos da singularidade deste 2019. 800 anos do traslado de Betanzos ao Castro de Untia, un fito que se lembra con varios actos. Un longo percorrido pola historia da nosa vila onde don Juan e don Jesús García Naveira ocupan sen dúbida un lugar moi relevante no século XX fundamentalmente. 300 anos como mínimo da apertura da betanceira Farmacia Couceiro, exemplo de bo servicio, competencia profesional, amabilidade e bo trato, de atención e compromiso coa comunidade dunha familia fortemente vinculada a Betanzos. 100 anos da declaración do Monumento Histórico Artístico do Templo Betanceiro de San Francisco, unha obra maravillosa que temos que seguir poñendo en valor, ao igual que a aportación da Orde Franciscana en Betanzos e a súa comarca, do seu legado impregnado de valores como a paz e o amor, propios da mensaxe franciscana, tamén con iniciativas novas de Betanzos, no Betanzos de hoxe que fomentan unha boa convivencia. 50 anos da fundación da Coral Polifónica de Betanzos, unha institución cun traballo de enorme valor cultural, social e comunitario,
40 anos de principios do grupo betanceiro Untia, do que tiven a sorte de formar parte xunto a outros queridos amigos, e que foi pensado fundamentalmente para impulsar a cultura e a educación en Betanzos e a conservación, recuperación e posta en valor do seu inmenso patrimonio documental, histórico, artístico, cultural, comunitario e afectivo. Pero tamén quero citar que neste ano celebramos os 80 anos do final dunha traxedia, do monumental erro da Guerra Civil Española, daquel fracaso colectivo que aínda debe invitarnos a reflexionar sobre por que se instalou a mala convivencia que conduciu a aquela catástrofe, por que a democracia non sobreviviu nos anos 30. Reflexionar con rigor e responsabilidade nun momento en que entendo necesitamos fortalecer o entendemento entre os españois e o respeto e o reconhecemento mutuo para progresar desbotando o guerra civilismo. Como nos lembra Santos Juliá na súa última obra recentemente publicada, en España de 1898 ata prácticamente hoxe sucederon, como expón mesmo no título do libro, demasiados retrocesos. Considero que a obra e o legado dos irmáns García Naveira require da realización de varias investigacións profundas e rigorosas con diferente enfoque histórico, artístico, sociolóxico, económico, educativo, etc., para analizar en detalle as súas contribucións e a traxectoria dos protagonistas e do seu proxecto, pese a contar na actualidade con bons e interesantes traballos, pero que sempre é necesario contextualizar no Betanzos e no mundo da época. Non vou citar aquí os múltiples traballos publicados, o farei se acaso se publica o texto, porque nos estenderíamos excesivamente. En todo caso, tamén vades permitirme que, como quero compartir con todos vos bastantes cousas, pois siga con certa fidelidade o texto escrito para non perderme. Tamén que irei acompañando a exposición de algunhas imaxes que irán aparecendo rapidamente, polo tanto, prestade certa atención. Decía que, contando con moi interesantes publicacións sobre a obra e o legado dos irmáns García Naveira, casi, entendo que é un atrevemento pola miña parte ofrecesvos nesta tarde un fío de reflexión e sentimentos sobre o legado dos irmáns, cando xa publiquei 2 traballos no Anuario Brigantino, e volvo a insistir, necesitamos de investigación profundas que levan anos. Neste momento, na miña facultade se está desenvolvendo unha tese doutoral sobre historia da educación. Recentemente, por exemplo, na Universidade de Granada, no 2010, se elaborou outra tese en xeral sobre a estética masónica moi interesante para entender certos aspectos e que tuvo certo reflexo, por certo, recentemente nunha publicación dun betanceiro Arcai, en concreto Barral. Pero hai moitos outros traballos de enorme interés, pero sería moi por lixo comentalos agora. Teño que recoñecer de todas formas que non fun capaz de negarme a unha invitación como esta por parte do Concello, e quero confesar por qué. Nun momento como o actual, no noso contexto, onde asoman permanentemente estrategias de crispación, nestes tempos revoltos, tan cheos de desencontros en certos ámbitos, mesmo de abertos enfrontamentos a nivel político, social e intelectual no país, onde estamos a observar como se alimenta a polarización ideolóxica, agroman en ocasións insultos entre grupos e crece a cultura da desconfianza, da sospeita en moitos ámbitos. Que sorte! En Betanzos, a obra e o legado dos irmáns García Naveira parécenme a min ser un punto de converxencia, unha obra e un legado valorado en positivo por moitas frontes, por moitas persoas, por moitos movementos e grupos sociais, institucións e asociacións, e mesmo partidos políticos con diferente ideoloxía e en momentos de pugna electoral. Este feito constitúe, na miña modesta opinión, un valor de gran relevancia para levar adiante proxectos comuns, polo ben común en Betanzos. Proxectos de boa convivencia, reforzando ou recompoñendo lazos sociais
e comunitarios que destaquen o valor da dignidade humana, da cooperación e da solidaridade. Proxectos de progreso económico, social, cultural e afectivo para todos e todas. E pese a que en ocasión xurdiu e mesmo xurde algunha crítica ben escasa, por certo, ao labor dos irmáns, como a verquida, por exemplo, sobre a figura de Don Juan polo chileno Don Augusto Dalmar no Xornal de la Voz en setembro de 1925, esa crítica, dicía, tivo xa respostas. Nese mesmo 1925, poucos días despois, Doña María Barbeito, mestra e directora da graduada de nenas e párvulas das escolas da Guarda na Coruña, posteriormente inspectora de educación e pioneira na renovación pedagóxica non só galega, senón española, invitou a reflexión ao señor Dalmar e agora, entre comillo, a cita literal, desfacendo agravios. Sobre críticas do estilo do señor Dalmar centradas nas causas do altruísmo, da xenerosidade de Don Juan ou de Don Jesús, só quero subliñar aquí públicamente un aspecto acudindo a fontes recentes da investigación en neurociencia e psicoloxía. Como sinalan nunha publicación de 2018 os investigadores Cela e Ayala, e cito literalmente de novo, non é fácil establecer cales son os mecanismos que dirixen o comportamento social, especialmente aqueles relacionados co comportamento altruísta. Hai hipótesis sobre as que cabe investigar. Unha das máis recoñecidas é que certos comportamentos tendentes a reforzar lazos sociais producen unha descarga no cerebro de opiáceos endóxenos, as famosas endorfinas, das que tanto se fala agora, a modo de recompensa. En todo caso, a miña opinión, a inclinación a preocuparse polo ben alleo e dedicar esforzos e mesmo sacrificios para axudar aos outros durante toda unha vida ou parte dunha vida, penso que debemos valorala moi positivamente. Unha tendencia que relaciono co concepto de respeto ao outro, a toda persoa que ha de ser percibida como un ser humano integral, coa máxima dignidade e cuxa presenza importa. Como magistralmente argumenta un dos máis recoñecidos especialistas mundiais en socioloxía interpretativa, o norteamericano Richard Sennett, no seu ensaio de 2003 sobre a dignidade nun mundo de desigualdade que convén ter moi presente nos tempos que corren. Baixo este principio e máis alá das consideracións arredor das forzas dos mecanismos que conducen as persoas a comportamentos xenerosos e altruístas, as aportacións que vos presentarei, non vos preocupedes, vou falar a fondo dos García Naveira, pretenden destacar o legado dos irmáns García Naveira arredor de tres conceptos que considero nucleares: o concepto de coidado, o concepto de educación e o concepto de cultura. Ligados a valores que, na miña opinión, artellaron un determinado proxecto educativo sobre o que xa me estendín en dúas conferencias anteriores. Un proxecto ligado ao coidado, a protección e educación dos máis vulnerables da sociedade fundamentalmente. Creo, ademais, que estas cuestións son de plena actualidade. Non hai que esquecer que en España, neste momento, unha de cada 5 persoas está en risco de pobreza. E moitos nenos crecen sen igualdade de oportunidades ou aumentan as necesidades de atención ao cuidado aos nosos maiores. Valoremos, pois, proxectos educativos, proxectos de cidadanía para impulsar proxectos de vida persoais xunguidos a determinadas ideas de boa convivencia e progreso social. É xustamente a idea de boa convivencia a que pretendo sirva de alicerce, de pilar, para artellar o conxunto de lembranzas, valoracións e reflexións que me provoca pensar no legado dos García Naveira que quero compartir con todos vós. Unha boa convivencia ben allea aquela outra que produce malestar, que ataca a reputación do outro, que sementa a división
que impide chegar a pactos de convivencia sobre múltiples aspectos de gran trascendencia na sociedade. A boa convivencia non se logra baixo a consideración do outro como algo inaceptable, intolerable, nin florece onde agroma a violencia verbal ou a violencia física. Pretendo ofrecer unha visión íntima despois destes conceptos, non tanto baseada nun estudo académico do legado dos irmáns, aportando moitos datos novos ou resultados de revisión de variados arquivos e documentos. Apoiareime sobre todo no que vivín e no que sentín e sinto como influencia do legado dos irmáns García Naveira na miña maneira de ver o mundo, de percibir, pensar, sentir, mesmo de querer e relacionarme cos outros, cando de neno e adolescente residindo en Betanzos, na rúa Valdoncel, cos meus pais, Elena e Juan, gracias papá por estar aquí esta tarde, miña nai non pode, desgraciadamente, e miñas irmás, Elena e Eva, gracias. E con familiares e amigos, algúns aquí tamén presentes, tan queridos e inesquecibles. Foi neses anos cando fun coñecendo aspectos do legado dos García Naveira, sobre todo da man de meus pais e dunha querida amiga xa falecida. Quero brindar estas palabras especialmente a aqueles e aquelas que en diferentes momentos da historia betanceira, ao longo de máis de 800 anos, pensaron non só no seu propio benestar, nos dos seus familiares, amigos ou colaboradores directos, senón tamén no dos demais veciños, para que puidesen desenvolver un proxecto de vida digna, que pensaron no outro, sobre todo nos afectados polo sufrimento humano, naqueles que tiñan pouco ou nada, nin riqueza, nin propiedade, exposición social, cultura, saúde, redes de apoio material, social e emocional, ou ben que perderon todo o que posuían por distintos avatares da vida. Unha perspectiva de ben diferente, por certo, daquela outra que observa o sufrimento dos demais baixo este razonamento: a quen lle saen malas cousas é sempre pola súa culpa e debe pagalo. E considera a dor, a pobreza, a necesidade en diversas manifestacións como un castigo merecido que non merece consideración, axuda nen cuidado. Parto da convicción, como argumentaba recentemente Emilio García, filósofo e profesor da Universidade Complutense, con quen tive a oportunidade de compartir algunhas experiencias en República Dominicana, de que somos as nosas memorias. E, polo tanto, desde elas, gracias a elas, percibimos, pensamos, nos emocionamos, sentimos, planificamos e proxetamos. Asumo a convicción de que hai unha relación entre o que habitualmente denominamos memoria e as emocións e os sentimentos. E declaro tamén o meu acordo expresado pola socióloga Elizabeth Jelling cando expresa que falar de memoria significa falar de presente. A memoria non é falar do pasado, senón a maneira en que os suxeitos construímos un sentido dese pasado no seu enlace co presente e un futuro desexado. Iso sí, aceptando que os sucesos do mundo os experimentamos e os reconstruímos dun xeito con enorme carga subxetiva, como argumenta no seu libro póstumo El río de la conciencia, recentemente publicado tamén o neurólogo Oliver Sacks en 2019, pero tamén asumindo que a memoria xurde do intercambio de moitas mentes. Así que quero animarvos a todos vos tamén a que colaboredes conmigo para ir constituindo unha verdade narrativa en permanente reconstrucción que nos aporta identidade colectiva á comunidade betanceira, atentos tamén á verdade histórica que se vai configurando con enorme esforzo con tantos bons historiadores e boas historiadores que tivemos e que temos neste momento en Betanzos e algúns deles aquí presentes. A mí sucédeme como a Sacks, como este neurólogo, ¿no? Que conforme me vou facendo máis maior,
Véñeme á memoria primeiros recordos, sobre todo da infancia e da xuventude, que permanecían como letargados. Lembranzas, pero tamén, como lle sucede a Sachs, lle sucedía, porque morreu recentemente, estados de ánimo, pensamentos, ambientes e paixóns relacionados con eles, aos que tento darlle unidade e sentido recoñecendo toda a carga de subxetividade que isto comporta. Agora sí, agora vamos a entrar máis directamente no núcleo desta aportación e xa iredes vendo por que no título bichedes deste apartado quinto, Memoria persoal, realidade histórica e ética do coidado. Coñecedes esas fachadas das casas na rúa Valdoncel, aquí cerca? Varias persoas nacimos aí, das que estamos aquí, por certo. Remóntome a miña nenés. Estou na hora da merenda da morada familiar da rúa Valdoncel, número 16, piso 4. É o último piso dunha deses edificios, ali onde está a roupa estendida. Na acuarela de Julián Ardura, pintor enamorado de Betanzos, que desgraciadamente tamén nos deixou hai algúns anos. Miña nai ensina o oficio de modista a varias mozas que veñen todos os días a pé desde preto do norte, da Infesta. E sei que de máis pequeno algúns días me levaban con elas a mediodía para volver á sesión de traballo da tarde entre telas, tesoiras e a máquina de coser. Escoítase o caer da chuvia sobre o tellado e esa azotea que vedes. Miña nai me ensina unha fotografía de cando era moza que proxecto na pantalla. Sostén coas mans un balde do que verte auga. Únense a conversa dúas das mozas do norte. Falan entre elas lembrando a mulleres do lugar de Biuxe, da casa familiar de miña nai. Estaban recordando a forma de lavar a roupa en pozas ou a beira do río, como se facía tamén na vila. As aprendices comentan a maravilla que supuxo, segundo lle contaran vellas do lugar, dispoñer do lavadoiro público gratuito de As Cascas, en Betanzos. Miña nai conta como veciñas da zona ían recoller roupa sucia enviada en tren por familias acomodadas de A Coruña á estación do camiño de Betanzos Norte e como logo se devolvía limpa e pasada ao ferro á cidade herculina. As tres mulleres conversaban naquel día que para min inesquecible do enorme adianto que supuxo contar co lavadoiro dende principios do século XX, en concreto desde 1902, para protexerse das inclemencias do tempo, con postos cómodos para o lavado, a man e acomodados aos vaivens das mareas, con secaderos cubertos a lareira, lareira para quentar o espazo e os corpos das mulleres, a veces acompañados dos seus nenos e nenas pequenas. A descansar e xantar ao quente no inverno, un auténtico luxo naquela época, non en Betanzos, non en Galicia, en España. E moito máis se cabe cando se inaugurou a comenzos do século XX. O lavadoiro público de García Naveira, na zona das Cascas, na marxe esquerda do río Mendo, foi a primeira fundación dos irmáns. Pensaron naquelas mulleres que sen dúbida viran tantas veces cando de nenos a uns metros na súa vivenda familiar, a do Subela, a beira do Mendo, no barrio da Ribeira, e agora vades ver dúas imaxes publicadas nun libro para min excepcional, con prólogo de Xesús Torres, fotografías diversas de Betanzos, tres delas excepcionais sobre as lavandeiras, e con breves comentarios de varios betanceiros e betanceiras, algúns deles aquí presentes. Gracias, Librería Biblos, Editorial Biblos, por este extraordinario traballo que están facendo. E gracias a Francisco Pillado, o autor destas fotografías. A beira do Mendo, vos decía, no barrio da Ribeira se esforzaban, como vedes, axeonlladas, mollándose tamén en inverno, lavando en calquera estación do ano.
a súa mesma nai, por exemplo, seguramente dos García Naveira. Mulleres, algunhas que lavaban só a roupa da casa, da súa casa. Outras, traballando tamén para casas alleas, lavan roupa obtendo unha fonte de ingresos ante a feble economía familiar. Esa lavandeira que, provisto da cesta da roupa na cabeza, percorre as casas para as que lava. Fixadevos agora. Desenvolve operacións usando xabón, fregando ben, batendo e torcendo na auga do regato do río ou dun tanque para poñela despois a clareo. Logo, rega con auga durante o día, pasa despois a recollela para facela colada. Auga limpa e xabón. Se cadra, poñela de novo a clarear e secar, sempre ata que quede ben limpa e branca. Chega a hora de recoller e dobrar, moitas veces axudándose entre as propias lavandeiras, e de colocar todo no cesto para o transporte. Os irmáns García Naveira, mostrando un grau de empatía coas mulleres moi salientable, neste caso coas lavandeiras das clases populares, construíron este fermoso e funcional edificio que aínda hoxe maravilla, Catedral das Lavandeiras, así a denominaba nunha estupenda reportaxe o 23 de marzo deste ano o meu amigo e xornalista Xesús Fraga a esta construcción. Betanceiro tamén, nacido en Londres, pero betanceiro. A Catedral das Lavandeiras para que as mulleres puidesen facerse unhas tarefas en condicións e dignas en unha construcción fermosa e funcional. Aí a tedes en construcción, con 2 plantas, a baixa con 2 filas de pilóns e a segunda para tender a roupa a secar, con boa protección ante as inclemencias do tempo. O magnífico edificio servía tamén para que as lavandeiras nos momentos de traballo e tamén de descanso, quizás ao xantar ou na merenda, puidesen conversar, compartir momentos de confidencias, contar e compartir, que vivir é convivir. Ese pensar nos outros dos García Naveira, nas outras, neste caso, esa empatía considero a propia dunha ética do cuidado, que as propias lavandeiras, por certo, recoñeceron en vida a don Juan. No acto celebrado en Betanzos en 1929, no seu 80 aniversario, don Jesús morrera o 24 de marzo de 1912, en agradecemento lle entregan un pergamiño. Imaginar as mulleres, por exemplo, con frío invernal, coa humidade do regato ou do río, mesmo chovendo, fregando a roupa ou as abas coas mans en protección, meterse na súa pel e imaginar como coidalas é manifestación, desde o meu punto de vista, de 3 cuestións. Unha, empatía cognitiva. Significa a capacidade de entender a perspectiva doutra persoa. 2. A empatía emocional. Significa a capacidade de sentir o que a outra persoa sinte. E 3. Interese empático. É dicir, a capacidade de entender o que a outra persoa necesita de ti. Os propios irmáns decidiran que ese lavadoiro maravilloso fose, escoitemos ben, público e gratuito, deixando estipulado que nunca podería ser obxeto de comercialización, así como que nel tivesen preferencia as lavandeiras que se gañaban a vida con ese duro traballo e que habitualmente cobraban por cestos ou por prendas dependendo do tamaño das pezas. Mulleres, como escribiu, por exemplo, o etnógrafo ourensán Xaquín Lourenço ao referirse a este oficio femenino, que non sempre eran ben tratadas, porque as amas ou señoras en ocasións que encargaban o lavado da roupa, normalmente, escribiu o intelectual ourensán, eran moi da súa casa e moi defensoras do ajuar doméstico. Contar co lavadoiro dos García Naveira e mesmo con outro segundo lavadoiro público anos despois, neste caso dunha soa planta, na mesma zona das Cascas, e que doou don Juan 10 anos despois do primeiro, que persistiu, por certo, ata o ano 1960, foi outra doazón maravillosa naquela época. No Valdoncel, miña nai e meu pai, cando eu era neno, me falaban dos irmáns García Naveira.
Me decían que eran uns homes moi ricos, pero tamén me explicaban a súa grandeza como persoas, a súa bondade e xenerosidade para doar o que vedes en pantalla. O refuxio. Miña nai me informou tamén de como moitas nenas con problemas, dicíame ela, atopaban acollida no que todos chamábamos o refuxio. Ese refuxio do que só se conserva neste momento prácticamente o que acabo de sinalar, é dicir, os muros con relevos de escenas bíblicas e as tiaras pontificias, os gorros das figuras importantes da Igrexa, é dicir, o refuxio, unha manifestación máis de atención específica ás mulleres, tan esquecidas no que se refería nese momento a súa protección, tan desvalidas, tan desconsideradas e a vez tan fortes para afrontar a dureza da vida. Efectivamente, Don Juan adquiriu unha parcela onde construiu un edificio que doou á Congregación das Irmás Hospitalarias para refuxio de nenas, e agora leo literalmente no regulamento, pobres, raquíticas, escrufulosas e lisiadas, segundo recolle o regulamento de 1923. Por certo, teño que agradecer públicamente a atención da actual superiora doña Cipri, que hai uns días me abriu a súa casa e me estuvo mostrando cousas das que quedei maravillado. Don Juan fixo ademais outras contribucións para o sostemento da casa, como o pago de diversos recibos, ou un harmonium, costeando ademais ata o seu falecemento, acaecido en 1933, o gasto mensual do pan que se consumía, como se recolle nun fermoso libro editado en 2010 polas mismas Irmás Hospitalarias. Na publicación se describe como nos anos 30 do pasado século, con enormes desigualdades e necesidades entre a inmensa maioría da poboación, aquelas nenas pobres afectadas pola escrófula recibían alimento san, adecuado e suficiente, vestidos, boa higiene e asistencia sanitaria, segundo os escritos da superiora da época que estiven revisando. As nenas tamén recibían, fixade vos, ensinanza das primeiras letras, cosido, bordado e mecanografía. Contouse tamén con máquina de tricotar, biblioteca e capela. É salientable destacar que o centro dispoñía de espazos para patios, xardíns, horta, granxa e monte. O regulamento establecía que as nenas, de non necesitar gardar cama, realizasen actividades como, e cito literalmente de novo o regulamento, recreacións, paseos, clases e ocupacións que eviten a monotonía e todo contribúa ao desenvolvemento físico e a utilizar a intelixencia e a capacidade das nenas asiladas. Así pois, se fomentaba tanto por unha banda a capacitación profesional como unha atención e educación que califico de integrais, como se desprende da documentación recollida na publicación das Irmás Hospitalarias de 2010. Por certo, actividades realizadas nun lugar no que se gozaba e goza dunhas fermosísimas vistas da cidade de Betanzos e do seu entorno, destacando a imaxe da ría de Betanzos, ademais de muros con reproducción de tiaras e pontificias, como xa citei. Xa moi maior, Don Juan, no 1930, doa o Sanatorio San Miguel que tedes en pantalla, tal como no seu momento se construiu, no Monte do Coto, para acoller a religiosas da congregación do Instituto das Irmáns dos Anciáns Desamparados de toda España, unha manifestación máis do que denomino unha ética do cuidado, practicada coas que se dedicaban ao cuidado dos anciáns máis necesitados. Cabe subliñar o feito de que o personal religioso naquela época seguía sendo esencial para o funcionamento da rede de beneficencia en España. Un dato: en 1909 existían máis de 1000 institucións de beneficencia dirixidas por monxas e uns poucos anos máis tarde o 90% das persoas que traballaban nos 546 establecementos municipais e provinciais da asistencia social eran religiosas. Meu pai
foi quen me comentou do cuidado aos anciáns por parte dos irmáns na dotación dun edificio con pabillóns, salas, dispensario, horta. El tiña moi boa relación cos irmáns da congregación que os cuidaban e que xestionaban o asilo que fundaran os irmáns. Aí tedes un precioso óleo de Martínez Santiso na época en que estaban recén construídos o asilo e as escolas. Por certo, no Museo das Mariñas. Meu pai, vos decía, foi que me comentou esas cousas. Eu, aos 6 anos, entrei nas escolas que a maioría da xente denominaba, vos lembraredes, do asilo. Escolas do asilo. Pero ese asilo, que estaba a carón das escolas, xa o coñecera con anterioridade ao ingreso nas aulas nunha ocasión en que meu pai me levou pouco tempo antes de convertirme en alumno do admirado mestre Don José da Pena Espiñeira, último mestre das escolas. Meu pai traballaba como taxista e nunha ocasión tivo que ir buscar un ancián e deixoume que o acompañase. Gracias, papá, como outras moitas viaxes por España adiante. Leveime unha grande sorpresa porque eu coñecía aquel home que ia buscar no coche. Eu vira o deambular só por rúas betanceiras, moi mal vestido, desorientado, famento, só, sempre só, como só moraba nunha casa con moi malas condicións hixiénicas e de todo tipo. Pareceme incrible que me lembre de algunhas cousas daquela idade, pero o que veño de relatarvos o recordo moi ben. Cando se comentou na casa, meu pai volveu falar dos García Naveira de que había moitos anos fixeran moito ben á xente. Anos máis tarde soupen que o Patronato Benéfico Docente García Irmáns constituirase en 1908 con 2 obras, as escolas e o asilo. Cabe destacar que os irmáns fixaran ser pobre como un dos criterios básicos de preferencia de admisión nos 2 establecementos. A actitude cara aos pobres en España foi cambiando entre os finais do século XVIII e pouco antes da chegada da Segunda República. Dun grau de tolerancia cara aos mendigos na rúa en España a finais do século XVIII, que, por exemplo, o viaxeiro Joseph Townsend en 1797 describía desta maneira: os españois son excesivamente xenerosos, o que pode explicarse, digo eu, pola consideración da súa situación como desafortunada, pero querida por Deus e moralmente útil, como comenta Schubert nunha obra de 1998 sobre a historia social en España. Esa actitude foi transformándose nunha actitude na que destacaba o pobre como un perigo, como unha molestia, converténdose, polo tanto, nunha cuestión social que requería solucións, pero en todo caso, os españois, e volvo a citar unha frase deste investigador inglés, aceptaron decididamente unha visión da pobreza que negaba a existencia de calquera obligación de asistir ao pobre e afirmaba pola contra o dereito a elixir o tipo de pobres merecedores da súa axuda. Foise estendendo a idea de barrer aos pobres das rúas, como Estados Unidos e Gran Bretaña nese momento, colocalos en institucións e ensinarlles a virtude do traballo, atacando a mendicidade e a doazón de esmolas nas rúas, favorecendo así, se decía, a orde pública. Como declarara xa no 1861 a nosa Concepción Arenal, e cito literalmente: as esmolas dadas na rúa eran caridade maldada, aínda que defendía que os mendigos podían seguir nas rúas cun distintivo oficial que testemuñase o seu merecemento, pois, e cito literalmente de novo, representaban na sociedade a dor, ese elemento de moralidade e de perfección humana. Diversas iniciativas dos irmáns García Naveira para dar traballo aos parados, moitos en situacións ben complicadas, son manifestacións da súa preocupación por proporcionar sustento e en simultáneo dignificar o traballo e o esforzo. O obxectivo, pois, era que aqueles que estivesen físicamente capacitados tivesen a oportunidade de ocuparse de tarefas profesionais e recibisen un soldo digno, transmitíndose así a mensaxe clara, desde o meu punto de vista, das virtudes do traballo que se reflexaban, por certo, nos muros do pasatempo creado por Don Juan e no patio das escolas nas que eu estudiei. En coherencia con esta visión, destaco outro elemento do seu proxecto educativo e cidadá, como por exemplo a importancia dada a que os nenos acudiran ás escolas. A sabedoría é riqueza e a ignorancia
pobreza, decía un lema que vía eu todos os días entrando na escola. E que, por certo, como aparece no regulamento das escolas en 1915, debe cuidarse o desenvolvemento físico do alumno, concretando, por exemplo, que os nenos recibiran instrucción militar. Eu entendo que como un tipo de disciplina peculiar, quizás ligada ao concepto de control para forxar o carácter. E as nenas, ensinanza en labores, varias identificadas cun determinado modelo de muller da época. Por exemplo, no regulamento aparece aprender a facer obxectos decorativos, a coser, remendar, facer traballos de punto, etc. Fixade vos, escolas de nenos e nenas. E para os nenos pequeniños, de menores de 6 anos, tamén, de nenos e nenas. En España, nesa época. Traballo ben feito, rectitude, disciplina, orde, autodominio, esforzo, previsión. Entendo que son valores que os irmáns García Naveira consideraban convinte desenvolver no marco do que denomino o seu proxecto educativo e de cidadanía democrática. Que escolas contaban na época en que se construíron as dos irmáns García Naveira con extraordinarios patios para xogar, para relacionarse, e realizar actividades de desenvolvemento físico e tamén para ilustrarse con coñecementos varios e aínda moitos anos despois. Era un auténtico privilexio contar con aqueles espazos fermosos e didácticos como o Museo Pedagóxico. Os García Naveira, ademais de crear toda unha estrutura filantrópica moi poderosa, aportaron auxilio material. Asistir á escola, por exemplo, significaba poder xantar gratis ou recibir unhos zocos. Verdad, Toñito? Que falamos desto. Ou mesmo pecuniario. Don Jesús, por exemplo, deixou, cito literalmente, legados testamentarios en beneficio de Betanzos de 100.000 pesetas da época para 200 familias pobres de Betanzos, en forma de accións do Banco de España, por certo, con recomendacións específicas, decía, para o seu mellor aproveitamento, e tamén outros legados para o personal que atendía a súa casa e o que manexaba o seu coche particular. Traballar sí, pero en boas condicións e cun labor digno e axeitadamente remunerado, e favorecer a organización e a cultura dos traballadores. Lembremos que un legado de Don Jesús permitiu levantar a Casa do Pobo que tedes en pantalla. Para as sociedades obreiras, betanceiras, agricultores, canteiros, carpinteiros, oficios varios, nunha tradición, por certo, que en Betanzos procede da Idade Media. Os gremios de orientación claramente formativa e asistencial. Casa aínda ergueita, por certo, na nosa rúa Travesa e, desgraciadamente, non de volta á comunidade betanceira instaurada a democracia. Don Jesús deixou ben claro no seu testamento os seus desexos, violentados durante o franquismo. Outra aportación a destacar, o dotar o antigo Hospital de San Antonio de quirófano moderno e de arranxos e aplicación de medidas de hixiene axeitadas para a realización de certas operacións. Son só estos algúns dos exemplos que se relacionan fortemente, entendo, cunha ética do cuidado e que, dende o meu punto de vista, asumiron con forza os irmáns. Unha tradición ética que xa sinalara hai uns anos Bauman, o sociólogo tamén recentemente falecido, que convén estimular, desde o meu punto de vista, no que el denominaba a sociedade líquida, é dicir, sempre cambiante. Unha sociedade en tempos en que florecen de novo a desprotección, a inseguridade e a incertidume. Unha proposta que considera como xerme básico da ética a alteridade, o sentido do outro, o recoñecemento de dependencias, a responsabilidade en relación cos demais, co recoñecemento da súa dignidade como persoas. O legado, pois, non se relaciona, desde o meu punto de vista, exclusivamente cun patrimonio, material, senón tamén coa mensaxe de que o outro, especialmente o máis necesitado, o que dispón de menos recursos é quen máis require xustamente cuidado, protección, educación, cultura de máxima calidade, diríamos hoxe, apoio, respecto, amor fraterno, generosidade, afecto e atención. A palabra atención, por certo, ven do latín attendere, que quere decir estirarse cara, en definitiva, centrarse nos demais, actitude que constitúe a base da empatía, término que hoxe utilizamos constantemente, verdad? Sobre todo desde os libros de Daniel Goleman
e que este mesmo autor hai poucos meses decía e recoñecía, insistindo sobre todo na necesidade de impulsar o interés empático que vos citaba anteriormente. Fixadevos, o Estado español recoñeceu e testimulou as actividades filantrópicas e xa no 1856 creara a Cruz de Beneficencia, unha condecoración civil para premiar a filantropía, a generosidade hacia os demais que lle foi outorgada a Don Juan por solicitude do Concello Betanceiro que cursara, e Don Jesús non poido porque morreu antes da concesión, como ben recordou Santiago de la Fuente no seu traballo, que foi unha das bases fundamentais para realmente darse conta da enorme labor dos irmáns García Naveira. Cabe destacar que tamén unha betanceira, doña Matilde Naveira González, recibiu a orde de beneficencia pola súa generosidade cos pobres. Sobre esta muller betanceira poden consultarse aspectos da súa biografía na publicación de Couceiro Vicos de 2016, que destaca igualmente o labor filantrópico de don Manuel e do seu fillo don José Roque Naveira, o neno de ouro, el niño de oro, como se lle coñeceu sempre en Betanzos. Entendo que no pensamento dos irmás a aprendizaxe para desenvolver un oficio, a responsabilidade para facer un bo traballo é unha das caras do bo vivir, unha das caras do progreso persoal ligado ao progreso comunitario. Algúns destes valores reflexanse, por certo, na árbore genealóxica do capital, que os irmáns García Naveira, como sabedes, moitos dos que estades aquí, fixaran tanto no pasatempo como nas escolas García Irmáns. Por outra banda, penso que as relacións sociais, a amizade de determinadas actividades de ocio ligadas ao enriquecemento cultural constitúen a outra cara dese bo vivir, para construir un bo presente e un bo futuro desa perspectiva que mantiñan os irmáns García Naveira. O betanceiro campo da feira, aí tedes a feira alrededor dos anos 1905, a actual praza dos irmáns García Naveira, foi, na miña experiencia persoal vital, dende neno un espazo para desenvolver actividades desa segunda cara do bo vivir do que vos falaba. E conservo outra imaxe ligada ao meu coñecemento do legado dos irmáns, que quero compartir con vos. A mesma amiga que me mostrara algunhas maravillas do pasatempo, unha tarde ao comenzo da miña adolescencia me leu nun banco moi preto desta sala, fronte á entrada da Alameda, varias páxinas dun libro que descoñecía e que tiña por título Memorias dunha viaxe improvisada, de Betanzos a Nápoles en 1899. Unha viaxe que durou 2 meses, por Francia, Suiza e Italia, pasando por lugares moi diversos. Tedes en pantalla a reproducción da súa portada e tamén da primeira páxina onde se conta o que vos vou a decir agora. Eu era un voraz lector de libros de viaxe, se descoñecía aquela obra, publicada aquí en Betanzos, imprentas sucesores de Castañeira. A miña amiga comenzou a lerme o que escribira Rogelio Borondo, un amigo dos do García Naveira, cronista daquela viaxe. Quero compartir con vos algúns fragmentos daquela iniciática lectura para min, exactamente porque o recordo perfectamente con parte dos parágrafos que escoitei aquel día, sen dúbida co obxectivo por parte da miña amiga, daquela querida mestra da vida, sen dúbida, vos decía, co obxectivo de incitarme a súa lectura completa. Leo, sí, servíndome agora da edición de que hai 9 anos publicou Edicións Morgante. Contanos o notario daquela viaxe, don Rogelio, aquel betanceiro que nacera en setembro de 1864 e morrera 2 anos despois que don Juan, é dicir, en 1935, que, e agora leo literalmente, ás 12 do día 21 de outubro de 1899, hora en que, como tomara por costume, dende o meu regreso de América, era un indiano rico tamén, me dirixía á miña casa. Despois dunha sesión que algúns amigos na Sociedade Liceo Recreativo no Cantón do San Roque, encareime con amigos don Juan e don Jesús García. Ambos irmáns, como se lee na obra, convénceno para que os acompañe nunha viaxe que o mesmo Borondo cualifica no limiar da obra como grata viaxe e na primeira páxina como viaxe pracenteira. O autor na primeira páxina afirma que ofreceu, e agora leo de novo literalmente,
débil resistencia á invitación e suxestionado pola ocasión de tan bons compañeiros. Pouco antes das 6:40 dese mesmo día chegan os 3 amigos á estación do ferrocarril Betanceira e escribe don Rogelio que varios amigos acudiron a despedirnos, a decirnos adeus a Betanzos ata o noso regreso. Soou o asubío da locomotora e con el sentimos a emoción propia no amante da súa vila natal o abandonala, mesturada co pensamento das grandezas da natureza e da man do home que en breve habíamos de admirar. Que admiraron? Queredes sabelo? Despídense do Betanzos que tanto aman. En pantalla ides ver dúas imaxes da época, esta desde a Magdalena e a seguinte na praza onde se atoparon os 3 amigos que inician a súa viaxe. A miña amiga, logo de lerme algúns parágrafos das visitas a paseos en París e Nápoles, que comentarei brevemente máis tarde, leume tamén o último parágrafo enteiro do remate do libro, nas últimas horas da viaxe tras 2 meses por Europa. 2 meses. E di borondo. Ás 11:10 da noite chegamos a Venta de Baños, onde tivemos que esperar o tren de Madrid ata as 2:55 da mañá do seguinte día 18. Ás 5:30 daquela tarde soou como trompeta de anxo o simpático nome de Betanzos, a cuxa estación chegaramos, clausurando a nosa viaxe con este arribo feliz. Chegan á cidade escoitando trompeta de anxo, parecen como os anxos que hai en San Francisco, non? Que están anunciando o paraíso. Do que partiron Betanzos, partiron enriquecidos culturalmente, reconfortados polos momentos de boa convivencia entre eles os 3 e con amizades estranxeiras. Chegan con tempo para celebrar o Nadal, pois arribaron o 18 de decembro de 1899, case 2 meses, vos decía, de paseo por Francia, Italia e Suiza. Nesa luminosa tarde na que eu tiven coñecemento deste libro de viaxes maravilloso, da man da miña amiga descubría outras facetas da personalidade e valores dos irmáns García Naveira, e algúns detalles da vida doutro home betanceiro de que non oíra falar, pero que ademais de acompañalos, é importante saber que exerceu como tesoureiro do padroado que crearían anos máis tarde e que agrupaba bens como as escolas e o asilo. Varias reflexións me provocou escoitar aqueles fragmentos da obra sobre as que agora, revisando as miñas notas adolescentes, me estendo un pouco máis para compartilo con todos vós, se me permitides. Aquel encontro no noso paseo do campo, aquí ao lado, me levou a pensar no valor da relación amable entre as persoas, da sociabilidade, de emprender traballos, pero tamén de momentos de esparexemento, de goce, de ocio, por exemplo, paseando e conversando polo campo, o noso campo, a pensar no valor da amizade e da colaboración para unha boa convivencia e para levar adiante bons proxectos de vida e de traballo. Algúns detalles do relato da viaxe. Despiden a Borondo e aos irmáns varios amigos na estación o día da marcha, e outros amigos aparecen na obra. Cando lín o libro inteiro, apreciei aínda máis o valor de viaxar con outras persoas que poden ser fonte de satisfacción, de plenitude e de axuda mutua. Despois de visitar o lago Maggiore, alá en Italia, verdad? Voltan a Milán, e a mañá do día seguinte conta o cronista Borondo. No hotel presentouse o señor Franco Reiser, quen coñecía personalmente o noso compañeiro Don Jesús. Dende aquel momento foi o noso compañeiro inseparable, fino, simpático, amable, bondadoso, nobre e desinteresado. Esforzábase por compracernos. Outro día, noutro momento do relato, cara ao remate, atópase no tren con outro amigo, un tal Medialdúa, creo que vasco, e relata Borondo. Na primeira estación reunímonos nun só coche, e cos friambres e licores que levábamos, festexamos aquel encontro casual, e que fóramos caneiros. Encontramos encontros con persoas apreciadas e con amigos. Os antigos gregos daban moita importancia á amizade. Mesmo Aristóteles destacaba a amizade como o máis importante da vida. A amizade que xurde de encontros baseada na solidaridade entre pares
na simpatía, pero exixe reciprocidade, exixe intención de facer ben ao outro e de desexar facelo interese e afinidade. Os tres amigos e con outros na viaxe pasan bons momentos xuntos, sen necesidade de poñerse a proba, acompáñanse, aprecianse, contanse cousas, comparten valores e aventuranse a vivir xuntos moitas cousas. Si, aventuráronse a vivir xuntos 2 meses e, por exemplo, visitan o que vades ver en pantalla agora. Que vos gusta máis de París? Visitan, por exemplo, Notre Dame, que estes días pasados, por certo, tanto lembramos polo desastre acontecido co lume. A miña amiga leume o escrito de viaxe dos amigos chamándome a atención sobre as medidas. Escribía Borondo na página 68 metros de altura das súas torres xemelgas. Hai que refacelas, non? Como tantas outras cousas. Logo, describiume nunha deliciosa síntese os paseos dos tres amigos polos campos elíseos, os bulevares á beira do río Sena, o Bois de Boulogne, o Palacio do Louvre, o Museo Naval, os Xardíns das Plantas. Vou vos preguntar unha cousa agora, o zoolóxico, os invernadoiros, os acuarios, as grutas, os museos onde observan flechas empezoñadas, estatuas de emperadores romanos, bonitas fervenzas con abundante auga, di exactamente Borondo, xardíns de delicioso recreo, estanques grandiosos, terrazas con balaustradas e enormes estatuas. Escribe Borondo, por certo, sobre varios destos espazos. Serven á vez de recreo público, recreo, goce, e de establecemento de ensino sobre botánica, cultivo, zoología, anatomía, historia natural, mineraloxía, física e outros cursos. E agora vos pregunto, que lugares do Betanzos presente ou desaparecido vos lembran estas descricións? Que lugares? O pasatempo. Despois da escoita de textos como estes, no comenzo da miña adolescencia, o fin de semana, eu visitei unha vez máis o que quedaba do pasatempo. E logo o Museo das Escolas que don José me permitiu entrar. Don José me deja entrar? Sí. Lembremos algunhas das imaxes daquel pasatempo cando abriu. En boa parte perdido, como sabedes, só queda aproximadamente 20%, non? Aí tedes a entrada, unha das entradas principais, por certo, cos leóns. Aquí tedes a rúa, o paseo dos emperadores romanos, coas esculturas de varios emperadores que vedes aí. Aquí tedes o estanque dos papas. Que maravilla, verdade? Que pena, que pena. A mí me da pena. No, vergüenza no. O estanque do Retiro, esta zona das que quedan, se restauraron. Non moitos anos despois de escoitar aquela amiga léndome estos parágrafos, e logo me lín o libro inteiro, a finais dos 70 do pasado século, eu nací no 1960, por lo tanto tiña 19 anos aproximadamente, no que vades a ver agora. Levei ao pasatempo a docentes da Universidade de Santiago que eran profesores meus e profesoras francesas e inglesas que estaban de paso ensinándonos francés, no meu caso inglés. Pero mirade, así tivemos que entrar. La selva, no Amazonas. Que ano era? Finais dos 70. Es que no pido voluntad de nada. As visitas permitiron que constatase o asombro de todos eles ao coñecer o pasatempo. Aí está Seba. E o meu amigo Tino Chao, betanceiro tamén, como sabedes.
Permitiron que constastase o asombro de todos eles ao coñecer o pasatempo. Tivemos que abrir camiño entre a maleza e axudarnos de escadas para entrar en algúns lugares. Nos descansos, lles ensinaba a estes amigos e amigas a colección de postais da época, como as que proxecto como as que vichedes antes en pantalla. Eles e elas de varios países estaban absolutamente conmovidos co que estaban vendo. Só co que estaban vendo. Mirade como estaban as entradas. Isto é o que quedaba daquel soño dos García Naveira, daquel proxecto educativo e cidadá, cosmopolita e de esperanza en apoiar a construción dunha sociedade avanzada, dunha sociedade aberta, culta e democrática. Unha sociedade que apostase pola igualdade, protectora dos máis débiles, das clases máis desfavorecidas, dos anciáns, dos nenos e das nenas, das mulleres, dos orfos e das orfas, persoas con deficiencias e problemas físicos. Unha sociedade que se preocupa por proporcionar traballo, cuidado e educación e cultura a todos e a todas. Con todos e todas os irmáns quixeron compartir as maravillas que descubriran viaxando polo mundo adiante desde a súa posición económica privilexiada. Se os outros non podían viaxar, había que mostrarlles de alguna maneira ese mundo, sen desprazarse, con mensaxes que estimo de clara intencionalidade didáctica. E mostrar con espazos, obxetos, xardíns, estatuas, grutas, de forma que a cultura entrase polos ollos, pero tamén publicando o propio libro do viaxe, que forma parte da literatura betanceira tamén. Eles, sen dúbida, entenderon que a lectura, durante moito tempo un privilexio vedado ás clases inferiores e da sociedade, podía converterse, como decía Voltaire, nun acto de rebeldía. Por exemplo, contra a injustiza, a favor da atención aos máis necesitados e de formación cultural e apertura ao mundo. Aí tedes, Biblioteca Circular Popular Circulante, creada merced a la generosidad del excelentísimo señor don Juan García Naveira. Patronato Social de Buenas Lecturas. Un detalle. A lectura serve para que nos fagamos preguntas. Algo tan rexeitado por certos poderes que consideran que a lectura pode inocular perigosas virtudes das que as clases populares non deben ter coñecemento como pretenderon e pretenden, por exemplo, os réximes autoritarios. Un detalle. Don Juan especificou no seu testamento de puño e letra do propio Betanceiro que todos os seus libros fosen entregados ás escolas García Irmáns. Outro detalle. As escolas estableceron unha importante biblioteca para o uso da xente. Como sinala o artigo 28 do regulamento das escolas, é un deber do profesorado das escolas que acostumen ao alumnado, fixadevos, a pensar e raciocinar, razonar, tamén nos paseos e excursións que deben realizar. Artigo 3. Os irmáns sabían que a beleza, a grandiosidade arquitectónica, mellor apreciala en directo, como cando Gorondo describe a emoción dos tres amigos a apreciar a obra de Miguel Ángel no Vaticano ou o interior da Basílica de San Pedro. Na páxina 88 do libro escribe: fixéronos pronunciar unha exclamación de asombro ante tanta maxestade e grandeza. Pero os medios económicos non dispuña todo o mundo deles. Dificilmente podía a inmensa maioría da poboación achegase directamente. Cabía representala e describila coas palabras como ten feito comigo, ademais da amiga betanceira, o meu mestre Don José, o meu admirado mestre. Ambos líanme algúns parágrafos do libro de viaxes que vos comento acompañado de imaxes, por exemplo, usando algúns dispositivos con fins didácticos mercados polos propios García Naveira para as escolas e que podes observar no Museo das Mariñas, observando reproducido moitas cousas nos seus patios do pasatempo, no recollido no Museo das Escolas, ou noutros espacios como o refuxo para nenas anormais físicas. Os amigos, comenta Gorondo no libro de viaxe, querían conservar memoria de tanta beleza, páxina 92. Admíranse unha e outra vez de tanta beleza,
pero sen egoísmo. Eles querían compartir esa sensación, desenvolver a sensibilidade de todos e todas. Penso que participaron de principios como a cultura nos fai máis felices ou o saber nos fai máis libres. O saber, a cultura, considerada como unha riqueza, como declaraban os lemas que xa citei nas escolas onde estudiei de neno. Sen embargo, como xa dixen, que se recollía nun lema do patio, a ignorancia era pobreza. Os viaxeiros, no seu gran tour, como decía na época, tamén se mostran amantes da natureza máis virxe. Reproduzo fragmentos agora que me leu a miña amiga Betanceira naquel día inesquecible e que escriben a perigosa subida pola ladeira do Vesubio, aquel volcán que erupcionou, verdade? Eternamente, di Borondo na página 123, eternamente grabada na nosa memoria con caracteres de lume. Escribe Borondo, preparadevos para subir, porque costa, Rubindo cos pés e mans por aquela pendente case perpendicular a 1800 metros de altura, sobre un piso de cinza tan solta que nos enterrábamos ata a metade do papo da perna sen que avanzásemos relativamente nada. Esta ascensión foi unha verdadeira aventura digna de curiosos exploradores. Percorremos a planicie que circunda o bordo do cráter e aproximámonos con precaución ata uns 50 centímetros da súa beira, daquela boca infernal. Naquel mesmo instante lanzaba aquel monstro uns ruxidos aterradores como gorila de feroces feras en confusión, á vez que guindaba con impetuosidade enormes bocanadas de fume envolvidas en vivas laparadas que semellaban o mesmo inferno. Contemplamos, di Borondo, algúns minutos este monstro da natureza que xamais se borrará da nosa imaginación. O meu ben querido don José da Pena, gracias por estar aquí, o seu fillo, último mestre das escolas Irmás García Naveira, diante da representación do Vesubio que estaba nun muro do patio das escolas, sendo eu moi pequeno, impartinos unha lección magistral sobre os volcáns, describindo o que son as causas que os producen e as consecuencias, e referíndose tamén a Pompeia, a cidade, como sabedes, sepultada baixo a cinza e outros materiais procedentes do volcán. Despois, na aula, don José fixo no encerado un esquema sobre as partes do volcán, axudándose de tizas de cores, que dibuixaba moi ben, por certo, no encerado. Logo, aos pequenos mandounos ler no libro el primer manuscrito. E tiven a sorte de atopalo. Gardo moitas cousas daquela época. Aí o tedes, o exemplar que me mandou ler, que nos mandou ler don José. E claro, efectivamente, na páxina 94 a 100, cantas veces un meter os dedos na ranura do cráter do Vesubio que estaba no muro que separaba a escola do asilo. E con 9 anos xa maravillarme cos textos de Viaxe ao centro da terra de Julio Verne. Julio Verne foi a Islandia para ver como eran os volcáns e logo e tiven a sorte de estar ali hai pouco tamén baixando polo cráter dun volcán. Por lo tanto, os García Naveira, amor pola cultura, pola ciencia, pola arte, pola natureza e sensación de asombro, de sorpresa ante o ignoto, o descoñecido, o interior da terra, a boca do inferno, que don Juan, entendo, quixo de alguma maneira representar coa boca de Hades. Por certo, non estaba cuberta de auga, se entraba por aí. Ou na grota do Pasatempo. Vedes aquí á esquerda hai unha especie de pozo, non? Bueno, eu de neno, despois de ler aquelas cousas, a descripción do Vesubio, eu pensaba, me asomaba por aí e dicía, ui, isto debe ser o inferno. Eu relacionaba con cousas misteriosas, con cousas incontrolables, con Pompeia cuberta de cinza, non? Xa concluyo, xa concluyo. Van as conclusións.
A ética do cuidado é unha aposta que se liga a comportamentos e actitudes de cuidado, de compaixón, de afectación polo sufrimento, a dor, a indixencia, a soidade da vellez, soidade, por certo, emocional e non só social, con mellorar as condicións de traballo das lavandeiras, por exemplo, e a preocupación por procurar traballo digno ante o paro. Cantos aprenderon naquela época, porque todas esas construcións empregaba xente de aquí, e aprenderon a traballar, por exemplo, co cemento, que era unha novedade naquele momento. Tan presente en Betanzos en etapas como as que estamos a referir, e loitar contra a pobreza e a mala saúde. Entendo que o proxecto educativo e cidadá dos irmáns se sustenta nun sentimento de humanidade compartida, non de deshumanización do outro visto como un inimigo a batir e mesmo a destruir, mesmo con expresión de odio e de violencia, un sentimento alleo á anestesia afectiva cos demais. Supón, desde o meu punto de vista, este proxecto dos irmáns García Naveira apostar pola dignificación de todo ser humano, polo valor intrínseco de toda persoa, rica ou pobre, muller ou home, neno, adulto ou vello, con boa ou mala saúde física e mental. Neste proxecto, cada persoa debe ser coidada, cada persoa, e gozar dos dereitos fundamentais. Debe ter unha vida digna, tendo acceso ao enriquecemento cultural nun entorno fermoso, subindo ata alcanzar o coñecemento, a luz, a ilustración, como sen dúbida Don Juan quixo representar, por exemplo, a través da metáfora saindo hacia a luz. Onde non chegaban as políticas públicas da época, en Betanzos, os irmáns García Naveira aportaban para facer realidade principios dunha ética do cuidado e onde agromasen a dignidade, a solidaridade, a liberdade, a legalidade, a fraternidade, a xustiza, con servicios de calidade na educación, na sanidade, no cuidado aos máis débiles e desvalidos. Varios destes conceptos que acabo de citar presidían o Parque do Pasatempo. Quero rematar cunha confesión. As horas pasadas para darlle forma a esta aportación supuxeron para min, ao igual que neste momento aquí, con todos vós, unha mestura de alegría e de orgullo, pensando na inmensa aportación dos García Naveira Betanzos e no que me chegou como influencia positiva, especialmente na miña nenés, en adolescencia, na vila onde nacín e a vez, quero confesalo tamén, de melancolía e de tristeza e rabia polo perdido, por todo o que non se soubo ou non se pudo conservar. Sobre esta cuestión cabe ter en conta, e o quero decir con toda a claridade, o desastre da Guerra Civil Española. Quero suliñar que en relación somente, para non cansarvos, co eido educativo, os cambios e realizacións positivas que se foran producindo desde finais do século XIX ata o estalido da contenda foran permitindo avanzar para ir superando o retraso en relación con outros países máis desenvoltos do noso contexto, como comentei nas dúas conferencias anteriores publicadas no anuario. En educación, en coñecemento, en progreso cultural, avanzamos neses anos no conxunto do país e en Betanzos progresamos tamén, contando ademais coa aportación inestimable e singular dos irmáns García Naveira. Fomos subindo por esa escaleira cara á luz, como entendo quixo representar esa escada no Pasatempo e ben ilustra a tese doutoral de Martín na Universidade de Granada de 2010. Outro dato: Don Jesús morreu no 1912, pero aínda despois da súa morte seguiu aportando a educación, por exemplo, co legado que permitiu en 1917 a inauguración das escolas municipais que levan o seu nome. Don Juan morreu, repetín varias veces, no 1933, cando xa a tensión política e social
no país aumentaba ata desembocar no horror da guerra civil. Dixen ao comezo que celebramos este ano tamén os 80 anos do remate desta guerra, daquela traxedia que podemos analizar agora con máis sosego en canto as súas consecuencias para os españois e máis para os betanceiros de a pé, e valorar como o legado dos García Naveira seguiu aportando beneficios a Betanzos ata hoxe. O coste social no tempo da fame, da miseria, da posguerra, e aínda bastantes anos despois, acompañouse do que o historiador Antonio Cazorla, catedrático de Historia Contemporánea de Europa nunha universidade canadiense e español, denominou catástrofe educativa, por dous factores clave. Refírome a isto porque é a miña especialidade, a educación. A baixa inversión pública e o desdén da ditadura cara aos máis pobres, páxina 158, xunto ao que denominou a extirpación das ideas modernas das escolas. Cabe recoñecer, sen embargo, que na segunda metade dos anos 60, a miña xeneración, e dos 70, o réxime expandiu de forma notable o sistema educativo e as becas para axudar a igualdade de oportunidades. Nesa época do que Santos Juliá, na súa última obra, denomina política do tecno-autoritarismo. Sen embargo, afirma o outro historiador Cazorla, aportando interesantísimos datos, a traxedia educativa non remitiu facilmente. Catástrofe educativa que, en parte, aínda foi posible que se mitigara algo en Betanzos coas irmáns García Naveira xa mortos moitos anos antes. Eu tiven a sorte de estudiar entre os 6 e os 10 anos na década dos 60 do pasado século nas escolas do asilo, de correr, de xogar e aprender nos fermosos patios. Que escolas tiñan patios como eses? De gozar as visitas ao museo, como xa vos contei, de aprender con explicacións e actividades do último mestre das escolas, don José da Pena Espiñeira, que fora, por certo, tamén alumno das escolas e a quen considero herdeiro do espírito dos irmáns García Naveira en tempos, exercendo en tempos ben difíciles para certas iniciativas. E tamén tiven a sorte de formarme na miña primeira carreira universitaria que cursei como mestre, cun mestre de mestres, o mesmo don José, con métodos que elaborou el mesmo para ensinar a ler, a escribir e as operacións básicas, como conta, por certo, tamén moi axeitadamente Xesús Fraga na súa novela Solimán. Acompañado de don José crecín en sabiduría, como contei recentemente nunha ponencia ante os decanos da facultade de todo o país que me invitaron na súa conferencia o último novembro, antes do informe a enviar ao Ministerio de Educación para mellorar a formación dos docentes en España. Lembremos, analicemos e sexamos agradecidos e agradecidas con quen o merece. A memoria é un componente esencial da nosa identidade. Lavadoiro gratuito, escola gratuita, atención gratuita na vellez, atención gratuita ás nenas con graves problemas, acceso á ciencia, á cultura, ao traballo para todo e todas. En definitiva, desde a miña perspectiva, ética do cuidado, ética do acompañamento na vida. Que ben o expresou o sociólogo e xornalista Vicente Verdú, tamén morto hai uns meses, con esta frase, no seu libro, por certo, Tazas de caldo. Somos 10 veces máis ou 10 veces menos segundo a persoa que nos acompañe.
E por que unha ética do coidado no proxecto dos García Naveira? Creo que por unha posición arredor do concepto de igualdade, que se identifica con dar maior importancia, con quen dá maior importancia no seu comportamento cotiá, cos próximos no espazo e no tempo, na convivencia, nos círculos máis cercanos, as relacións amables, respetuosas, de amizade, de fraternidade e de solidaridade. E sobre ese mesmo concepto de igualdade en relación con iniciativas máis amplas, polo tanto, como o que podemos denominar a convivencia política, dando a maior importancia àquilo que convirte aos homes e mulleres en iguais, ou as formas de atenuar e reducir as fontes de desigualdade, como ben nos ensinou o intelectual italiano Norberto Bobbio. Unhas concepcións diferentes ás de aqueles outros que consideran a desigualdade como un dato ineliminable, ou de quen considera que nin siquiera debe propiciarse ou estimularse iniciativas que pretendan a súa desaparición. Entendo que a mellora da convivencia, con axeitada atención ao cuidado, a educación e a cultura, cabe seguir potenciándoa a través non só de acción persoal, como é o caso dos irmáns García Naveira, senón de boas políticas públicas activas e sistémicas baseadas en valores e principios como os que penso constituíron os alicerces do proxecto educativo e cidadá dos irmáns García Naveira, iso sí, actualizando ideas e propostas para responder ás necesidades do presente no eido educativo, por exemplo, para reducir o abandono escolar no noso país prematuro. Non vos esquezades, 17,9% dos xoves entre 18 e 24 anos non teñen estudios de bacharelato ou FP de grado medio. Estes e outros datos nos surxen a traballar pola boa convivencia para lograr, por exemplo, un pacto educativo no país a partir dun debate serio e rigoroso, responsable e do maior calado intelectual e moral. Un debate que noutro ámbito sobre o que podemos reflexionar a partir tamén do legado dos irmáns García Naveira e considerando o amplo marco da xustiza e dos dereitos humanos, poña sobre a mesa a pertinencia de introducir novos conceptos como o de igualdade afectiva, recoñecendo o carácter relacional dos seres humanos e afrontando o problema da desigualdade na provisión e recepción dos cuidados e do amor na sociedade actual. Non se trataría, pois, só de preocuparse por solucionar os problemas de número en iniciativas de atención, cuidado e educación, senón, desde o meu punto de vista, tamén que se atenda e se eduque en todos os contextos baixo principios de calidade e igualdade afectiva, asumindo os poderes públicos responsabilidades e compromisos fortes en relación ao desenvolvemento máximo posible dunha ética do cuidado e dunha ética da xustiza. Unha boa educación e unha boa atención a todos e todas, concitando vontades, potenciando a colaboración, estimulando ou procurando iniciativas en forma de redes educativas e de apoio. Proxectos con esperanza, proxectos que nos unan para posibilitar que todas as persoas da comunidade poidan vivir e convivir ben, recoñecendo plenamente a súa dignidade humana como considero o pretenderon na súa época, no seu contexto, nunha sociedade diferente actual e da maneira que entenderon naquel momento era mellor os irmáns García Naveira, toda unha obra de altruísmo que foi recoñecida por moitos coetáneos seus. A revista do Centro Betanzos de Bos Aires, no seu número 58 de 1962, nun artigo do exiliado betanceiro Luís Cortiñas, o seu pai rexía a farmacia Cortiñas aquí a uns pasos de onde estamos, escribía desde Concepción do Uruguai, en terras bonaerenses, o seguinte sobre Don Juan:
alleo a toda clase de ambicións que non foran as de servir aos demais na súa terra. E lembrao aquí paseando polo campo coas seguintes verbas: saudándonos sorrinte aos xoves que cruzábamos o camiño da nosa escola. Para el sí que non había diferencias de clases. Estou por decir que gustaba máis dos nenos e dos pobres que da demais xente. Era a quen podía axudar máis. O seu goce era ser útil á humanidade. Palabras de Luís Cortiñas. Non sei que pensades do contido deste texto que veño de ler. O autor, aquel abogado da familia que tivo a farmacia aos metros de aquí, como vos decía, lonxe da terra betanceira tan amada, como nos narra e nos comenta o historiador Xesús Torres nun libro estupendo do propio Luís Cortiñas, con prólogo de Torres. Decíavos, lonxe da súa terra tan amada de Betanzos, da súa xente querida, contanos que don Juan era un home con corazón bondadoso e xeneroso. Don Juan e don Jesús, termino xa agora sí, apostaron por unha ética do cuidado e por unha boa convivencia. Moitas grazas. Decía ao principio que ninguén mellor que Eduardo para dar esta conferencia, e tiña razón. Gracias por esta maxistral clase sobre o legado dos irmáns García Naveira, coidado, educación. Eu quero darte as gracias en nome do Concello, en nome de Betanzos, e tamén en nome desa idea dos irmáns que hoxe tan presente, tan de actualidade e tan importante para nós. E quero que leves un recordo desta data, un agradecemento, algo que creo que che vai a gustar e co que tes moita relación, por certo, que é o logo do Autocampo. Gracias.